O BNG da Barbanza demanda que concellos e actividades sen ánimo de lucro non paguen tasas de portos. O BNG da Barbanza critica a Lei de Regulación de Espazos Portuarios que, segundo explican, foi elaborada de costas ás entidades locais e ten afán recadatorio. Os nacionalistas apuntan da cantidade de concellos que na actualidade están a expresar o seu malestar polas abusivas tarifas que Portos de Galicia está a cobrar pola realización de actividades no espazo público portuario, que ao cabo na maioría dos casos é un espazo totalmente integrado no espazo urbano do concello, e son as propias entidades locais as que se encargan do mantemento do mesmo, recollida de lixo e iluminación. Os portos teñen un carácter pois de ámbito laboral, un carácter industrial, pero que hai zonas que non teñen un ámbito propiamente marítimo de traballo. Estamos falando de como poden ser paseos marítimos, aparcadoiros, paseos, arboredas, etc. Non? Ben sabemos que nos 4 concellos da Barbanza hai zonas nas que non se realiza actividade portuaria. Estamos en Ribeira, podemos nomear o recheo portuario, como é unha zona de aparcadoiro, onde tamén os sábados se fai o mercado municipal, pois que temos que pagar unhas tasas abusivas, polas que despois Portos non inviste nos peiraos, non? Estamos falando de que hai un gran malestar non só nas entidades sociais, senón tamén a nivel dos concellos, porque Portos recada unha gran cantidade de cartos que despois non inviste. Así o vemos no deterioro das estradas de ámbito portuario, tamén na falta de iluminación. Ante isto, o BNG considera que a titularidade destes espazos debería ser transferida aos concellos e propoñen a creación do órgano de coordinación portuario municipal, onde estarían representados tanto o goberno local como Portos. Como é a constitución dun órgano de coordinación entre Portos e os concellos para reverter a titularidade pública municipal aquelas áreas que non son de uso propiamente portuario, como poden ser aparcadoiros, alamedas, prazas, paseos marítimos e demais. Por outra parte, tamén queremos que Portos non lles cobre tasas abusivas tanto a concellos como tamén a entidades locais, culturais, veciñais, que teñan un carácter pois, que non teñan ámbito de lucro, afán de lucro, porque pois, están facendo un labor social importantísimo, non? E por outra parte, tamén queremos excluir da pesca deportiva as áreas que están dentro do porto pois, dos peiraos de ámbito galego. Coa lei vaise prohibir que pois, calquera veciño e veciña pois, poida entrar a un porto e practicar pesca deportiva. Por outra banda, os nacionalistas do Barbanza declararon que se está en contacto permanente co sector do mar. E no bloque son coñecedores das múltiples deficiencias que presentan as áreas portuarias dos 4 concellos da Barbanza. O responsable comarcal anunciou que apoian as xustas demandas do sector e que demandarán que os concellos presionen a Portos para que invista máis cartos en mantemento, mellora limpeza, a iluminación e a seguridade dos peiraos.